Ramos, centros e flores soltas compoñen a ampla e variada oferta do Mercado das Flores de Cambados. A feira repite no Salón José Peña por quinto ano consecutivo. Desta volta participan 24 florerías, unha menos que o ano pasado. Este ano son 24 postos, falta un con respecto ao ano pasado, pero é unha persoa que estaba de baixa laboral e non puido vir, que xa nos mostrou que o ano que ven sí que quere vir, que é simplemente algo puntual deste ano. Todos os demais repiten, e dos 24, 6 son do mercado, non? Xente que vende habitualmente tamén no mercado. No mercado, tanto a variedade como os prezos xeitosos están garantidos. Crisantemos, margarita, con precio máis económico, e despois xa hai centros, xa hai flor tamén solta rosa, xa se pode ver flor de máis calidad, e tamén xa hai centros feitos, dende 20 euros, podes adquirir un centro, e xa paquetes de flor para facer na casa, xa hai dende 5 10 euros, pois se pode coller o boris, crisantemo, típica flor de difuntos. Nesta primeira xornada, malio mal tempo, foron xa moitos os que se achegaron ata o mercado na procura do mellor produto para lembrar a aqueles que xa non están, entre os que venden boas expectativas. Hoxe, para ser mércores, notase que en Cambados hai mercado, porque é moita máis xente que o ano pasado, a ser xa no primer día de feira. Hoxe acude xente porque a parte de mercado. Entonces, oye, de momento vese ambiente, pero moita xente vai preguntar e mirar para vir mañán. Bueno, o precio está bastante unificado, Xa, por exemplo, digamos, uniflor a €1, se é uniflor, digamos que este é 4 euritos, as rosas temos dous modelos, que hai unha máis alta e outra máis baixa, depende do tamaño, pois este é un 80 e un 50, e despois un pompón, isto tamén chaman uniflor, tamén na que veña en paquete, é uniflor, tamén é €1. O mercado abre de xeito ininterrompido de 8 da mañá a 10 da noite, o 1 de novembro, día festivo, tamén, neste caso, en horario de mañá, ata as 2 do mediodía.